Estes tipos de eventos aquí para o Concello de Piñor é de decir que poñemos no mapa o Concello de Piñor, donde Piñor hoxe é coñecido por todo o deporte que se está aquí a realizar. Esta BTT pois é un máis dos eventos que estamos a realizar aquí en Piñor. Onte estuvo aquí tamén un tramo do rally da comarca do Carballiño. Seguidamente tendremos tamén unha andaina trail, unha festa dos callos, é dicir que estes eventos en Piñor pois supón pois mesmo para dar a coñecer o Concello e os establecimientos de hostelería tamén lle supón un plus extra. Percorrerán camiños con moitos desniveles, subirán hasta a montaña da Madalena e por camiños que están con moita pedra. Eu espero que todos disfruten destes paraxes tan bonitos daqui do Concello de Piñor nun día que está un pouquiño fresquillo, pero que para eles é moito mellor que faga demasiado calor. E que disfruten destes, como decía, destes paraxes do Concello de Piñor e dun día tan maravilloso como pode ser hoxe aquí nesta BTT de Piñor.